Bueno, pois estamos de novo con todos vostedes e damos as boas noites e a benvida a Rocío Louzán, presidenta da Asociación de Comerciantes e Hosteleiros Zona Berta de Vilagarcía. Moi boa noite, benvida, señora Louzán, como estamos? Moitas gracias. Bueno, empezamos facendo un pouquiño de balance. Como foi o ano 24 que fai un pouquiño que se rematou? Para a asociación e os asociados. Sí, bueno, foi un ano de inicio, digamos, porque, bueno, como sabedes, pues incorporamos a nosa asociación a hostelería, cousa que, bueno, que non tiñamos antes, e, bueno, foi un ano, digamos, en principio de comenzo de moitas cousas. Empezamos a facer novas campañas con eles, empezamos a traballar tamén de cara un pouco a hostelería. Bueno, pues teño que pensar que foi un bo ano, quero dicir, porque, bueno, os inicios sempre crean expectativas boas. E o asociacionismo é interesante porque se fai, digamos que club de reivindicacións, de propostas ao Concello e tamén de campañas, non? Hai máis forza para facer cousas, non? Sí, claro. A ver, evidentemente, o feito de habernos unido aos hosteleiros, bueno, de haber modificado os nosos estatutos para que se podan incorporar novas incorporacións á asociación, fai que a asociación colla un impulso novo, máis forza, non? E incluso o feito de coller hostelería tamén fai que o comercio se anime incluso a pertenecer máis á asociación, non? Evidentemente estamos vendo en todos os sitios que a forza, a unión, pode facer que, bueno, conseguir millores cousas, neste caso para os nosos intereses, non? Que son a hostelería e comercio, pero tamén incluso para a cidade de Vilagarcía, porque, bueno, redunda en todos, claro. Creemos que o feito de que Vilagarcía colla impulso tamén fai que os nosos negocios vayan mellor. Claro. Cantos asociados máis ou menos estamos falando agora dentro de zona? Ahora estamos alrededor de 160. Bueno. Sí, xa un número bastante importante, claro. Porque, bueno, tendo en conta que a Asociación de Hostelería pois, bueno, non tiña moitos cando rematou, cando finalizou, tuvemos que facer un pouco de traballo, non, de recoller socios e incorporar tamén socios á xunta directiva, non, dos hosteleiros, porque, bueno, é un mundo que nos desconocemos e creemos que ten que haber alguén que representa a hostelería na junta directiva, claro, precisamente para que nos comente todas esas bueno, asuntos que lles importa a eles, claro. Claro. E todos xuntos é moito mellor, non? Porque hai cousas, digamos que hai conceptos e políticas ou políticas municipales, en todo caso, que si afectan, e se lle vai ben ao do bar do lado, tamén lle vai ben a tenda, e se lle vai mal a tenda, tamén lle vai mal ao do bar. É que creo que non pode haber diferencias entre que lle vaya ben a hostelería e lle vaya ben ao comercio, quero dicir, o que lle vai ben a eles vai nos ben a nós. Evidentemente, se ven a xente a Vilagarcía, se pasea polas nosas calles, vai tomar un café, pero tamén vai comprar. O sea, quero dicir, vai ver os nosos escaparates. Entonces, a posibilidade de ter máis negocio cando a hostelería funciona ben é importantísimo para nós. O sea, eso penso que nadie o discute, porque, bueno, e incluso as campañas funcionan millor agora que incorporamos a hostelería e incluso os premios para os nosos clientes, pois lles gusta máis, porque teñen máis abanico donde, bueno, normalmente as nosas campañas as facemos con vales compra para que repercutan de novo os nosos socios e incluso a xente lles gusta máis, claro. Canto cambiou isto desde a do ano 2008 que vostede collía a presidencia e deixaba Sofía Beiras? Canto cambiou, digamos, que a situación para o pequeno comercio, para os asociados dentro, lóxicamente, de zona aberta? Cambiou moitísimo, é moitísimo. É que non se pode decir realmente unha cousa, é que é un cambio completamente diferente. Agora a maneira de mercar é diferente, os clientes son completamente diferentes, o que temos que ofrecer nos nosos establecementos non é o mismo que ofrecíamos naquel tempo, porque, bueno, os tempos cambian, a xente compra de outra maneira, entonces é completamente diferente. Sí que é verdade que costa, digamos, coller socios, non? Por que? Porque a xente antes tiña máis fácil eso. É máis difícil o emprendemento para o comercio local, o pequeno comercio de unha cidade, en este caso de Vilagarcía, é máis difícil hoxe que hai 15 anos? Eu penso que sí.
penso que sí, porque realmente tes que buscar algo que se diferencie do resto dos establecementos, e agora mesmo é complicado. Cada vez hai máis competencia das grandes superficies e online, non? Sobre todo online. Penso que incluso deberíamos de olvidarnos un pouco, bueno, no das grandes superficies, pero sí que o peor, creo que para o pequeno comercio é a compra online, o que realmente está facendo mella nos nosos establecementos, porque é difícil competir con eles en precio, é difícil competir con eles en rapidez en prontitud. De entrega. Entonces, penso que o máis complicado quizá é a internet máis que as grandes áreas, que por outra parte en Vilagarcía non hai, digamos, unha grande área como en sí, pero si grandes marcas, pero que tiran incluso da xente para que veña a Vilagarcía, quer dicir que compiten con nós, pero a vez tamén fan que a Vilagarcía pues, veña máis xente. Sí, todas as cidades necesitan, por poner un exemplo, cando o Corte Inglés se montaba en Vigo, había moita protesta dos centros comerciales e dos comercios que estaban alrededor, e Vigo é o gran polo atractivo, o centro, o Corte Inglés, non? Sí, claro, a ver, da Gran Vía, claro. Evidentemente nós temos marcas, digamos, atractivas en Vilagarcía que tiran da xente para vir hasta ali, que ao final sí que é verdade que a xente merca ali, pero tamén visita o resto, non? Entonces, pues bueno. E como se leva nestos anos, xa que nos metemos aquí neste charco, como se leva o relevo xeracional? Comercio que cerra, comercio tradicional, exclusivo, ten continuidade ou non? Porque os fillos ao mellor van por outro lado. Eso é moi difícil. Eso é outra pelea. Quero dicir que incluso a Xunta de Galicia promociona o feito da continuidade dos establecementos. Non temos máis que visitar calquera cidade, digo Vilagarcía porque eu coñezco Vilagarcía, pero o resto tamén imagínome que pasará na mesma situación, que digamos que aqueles comercios de antes, pues bueno, van desaparecendo, quer dicir, é difícil continuar. Porque faltan oficios, non? Os oficios mudan, non? Agora todo o mundo ten que ser ingeniero de telecomunicaciones e informática, pero fan falta, non sei se zapateiros ou bueno, é que hai certos tipos de sectores que desaparecen, claro. Quer decir, hai certo tipo de sectores que desaparecen, que non hai continuidade. Non sei, quizá... E non porque falte traballo, non? Posiblemente. No, evidentemente hai sectores que teñen moito traballo, pero non hai continuidade. A ver, o meu caso que somos a terceira xeneración de comerciantes, creo que en principio a última, o sea, xa te digo así de claro, a non ser que, dicir que veña alguén, pode cambiar. Pero o que é familiar, digamos, eso é moi difícil. Bueno, no meu caso xa é imposible, quero dicir, pero é moi complicado. Hai sectores que, bueno, que sí que... E é un sector, o de vostede é un sector que cada vez ten máis demanda, non? Sí. Máis usuarios, máis... Sí, un sector fácil, me refiero, de levar, porque, bueno, un sector que está en auge, digamos, non? Pero hai certos comercios que, bueno, que vai a ser complicado, non sei, digo xa, por exemplo, electrodomésticos, ou digo xa tendas de deporte incluso, o sea, quero dicir, son tendas que realmente son necesarias, pero bueno, as grandes áreas, as grandes marcas que van vendendo, pues van facendo que digamos que o relevo generacional sea máis complicado cada vez. E xa che digo, incluso a Xunta promove ese relevo generacional, claro. O sea, quer dicir, con sí, porque lle quere dar unha salida a todo eso, principalmente que nunha aldea ou nunha parroquia. A ver, en Vilagarcía que cerran 10 negocios ou que abran 10 negocios é importante, pero non é definitivo. Pero nunha aldea ou nun lugar pequeno, se non hai un bar, se non hai un servicio se non hai unha panadería, se non hai un tal, esa xentilla... É que realmente ese é o problema, quero dicir, en Vilagarcía, se non atopas un comercio, atopas outro, quero dicir, hai unha gran variedade de comercios, entón non tes ese problema, pero en cidades pequenas ou en sitios pequenos sí que é importante que haxa, digamos eso, pero sigue sendo complicado, quero dicir, da igual que sea en un sitio ou en outro, en Vilagarcía tamén é difícil que haxa un relevo generacional. As políticas dos gobernos, dende o local, o da Xunta e o nacional,
como axudan ou desaxudan ou, digamos que agravan a situación dos emprendedores nos últimos anos, desde a política impositiva, os impostos, desde a política de exigencias de teño que ter licencia de, teño que ter permiso de, teño que pagar por... Como axudan a isto? A ver, digamos que é complicado seguir unha línea, refírome ao relevo. Neste caso, precisamente por esas exixencias, hai moitísimas cousas que a nós se nos escapan porque económicamente é inviable ter, digamos, o que nos exige, digamos, as normativas, é moi complicado telo desde un comercio pequeno. Primeiro porque teníamos que ter moitos máis empleados no comercio, porque evidentemente para facer a gestión da empresa ahora mesmo vai a ser obligatorio a factura electrónica, todos esos pasos van facendo que complique máis a cousa, que se complique máis a cousa. Bueno, non só eso, hai outras moitas cousas, penso que ás veces incluso as propias subvencións que dá tanto a Xunta como comercio, como goberno local, como incluso o goberno nacional, non se axustan verdadeiramente ás necesidades, digamos, que ten o comercio pequeno, non? Porque vale que está moi ben que nos den axudas para páxinas web, para a implantación de todo este tipo de tema de venta electrónica, pero o problema non é implantalo, é manter ese tema. Quer dicir, nos dan cursos, pero que nos traballamos de 10 a 9, quer dicir, os cursos tendrían que ir fora de ese horario. Pero pasas tantas horas dentro do establecemento que o feito de ter que ir a un curso, nos facemos cursos, de feito fixemos fai 10 días ou 15 días un sobre o tema de factura electrónica, todo isto, non? É un tema super interesante, pero é complicado conseguir xente que te veña. Por que? Porque a maioría da xente, vale, sales as 2, as 4:30 tes que volver a abrir, tes que... Entonces, incluso para eso é complicado, sabes? A ver, eu entendo que a xente non quera comenzar digamos, a facer un negocio novo, a empezar de cero, non? Porque son moitas complicacións. Se complica. E isto da reducción da xornada laboral, tamén, porque para o pequeno, para o que ten 2 ou 3 traballadores, lle complica un pouco a vida, non? Non, claro, é que, quer dicir, tes que darlle ese tempo libre, o sea, home, depende do sector, o coste máis elevado, digamos, para... É outra carga para a empresa. Claro, digamos, o peor para a empresa é os alquileres, e as cargas de seguros sociales, salarios, que ás veces tes que ter un empregado sí ou sí, porque o necesitas, digamos, para a xestión do negocio, pero claro, non están fáciles as cousas, a verdade non están nada fáciles. E na hostelería tamén o mismo, porque, por exemplo, nos encontramos ahora con situacións de que hai horas donde os negocios están cerrados. Claro, por o tema de personal. Claro, porque ademais encima, por exemplo, a hostelería ten, digamos, o agravante de que non atopa xente para traballar nese sector. Cousa que a veces é injusta, porque, a ver, a veces pagan justos por pecadores, que dicir, habrá xente que... De todo, como traballadores que son implicados e outros que non. Pero tamén habrá empleadores, empresarios que non... Que non cumplen. Pero hai outros que sí que cumplen verdadeiramente cas... Entón, pois nada, teñen que pechar. De feito, en Vilagarcía hai unha tendencia a que ahora que os bares pechan un día normalmente por descanso, que antes era impensable. Pero incluso horas no día, non? Sí, incluso hai xente que pecha ao mediodía ou pecha para facer eso precisamente, para non pasarse das horas do personal, cousa que antes era impensable, quer dicir, esa situación, por eso que non entendo tampouco que non atopen xente para traballar, porque evidentemente se o paro é o paro que hai, se ti tes os teus descansos e cobras o salario correspondente ás tuas, non entendo por que non. Sí que en realidade dura a hostelería, pero agora mesmo a maioría teñen sus tempo de vacacións, collen sus días de... O sea, quero dicir, xa non era o que era antes, que era, digamos, unha esclavitude de horas,
un traballo moito máis complicado. Ahora, pois bueno, é moito máis fácil, pero sí que hai tendencia, pero eu penso que en todos os sitios, Sí, antes non se pechaba nunca, claro. pero agora ti vas a pero é casuística que son factores ou que influyen directamente na explotación de negocio e no día a día de cada emprendedor e de cada negocio que está aberto e que non son por culpa del, son imposicións. No, claro, evidentemente, seguramente si eles pudieran traballar todo o día, quer decir, traballarían todo o día, pues pagando as horas correspondientes ou que sea, pero quer decir que non se pode facer. Pero que tamén habrá traballadores que queiran ganar cartos e que queiran facer horas, non? Bueno, eso tamén é unha opción, pero claro, eso pues agora mesmo non se pode facer. Quer decir, eu suplo as horas que non están meus empregados pois traballando a seu, claro, evidentemente non hai outra opción. Quer decir, eu non podo meter outra persona para suplir esas horas, porque senón as cargas serían imposibles, quer decir, asumir as cargas de ese novo traballador non sería factible. Bueno, lóxicamente a hostelería ten máis problemas para o tema de personal, porque incluso o que antes era para, bueno, pues de fin de semana de estudiantes ou aproveitar esos extras, ahora non sei como está o tema. Pero... Bueno, no comercio pasa en reforzo, por exemplo, en Navidades ou en reforzo de verano, ¿no? Tamén pasa que é máis difícil atopar xente, moito máis complicado. Non ten nada que ver ca hostelería, quer dicir, a hostelería en mundo aparte sí que ten moita máis complicación. O comercio, bueno, os nosos horarios son moito máis cómodos, digamos, para a xente, é máis fácil pois atopar xente que queira. E tendo en conta que España, a primeira industria deste país é o turismo, como ve vostede ou como cree que van afectar pois o novo albergue de turismos, ou nova estación de os turismos de os peregrinos náuticos e do peregrino de carril, co tema do camiño, os cruceiros a través de o Porto de Vilagarcía ou da Autoridade Portuaria que está promovendo e que están tal. Estos como influyen? A ver, moitísimo. É que moito non, moitísimo. Eu notei estas Navidades moita máis afluencia de público, digamos, en Vilagarcía, que pernota en Vilagarcía, que queda en Vilagarcía, que outros anos. Non sei, é miña impresión. De feito, sí que é verdade que as calles están máis cheas de xente, hai máis volumen de paseantes, digamos, non sei se máis próximos a xente que é próxima a Vilagarcía ou xente de turismo de fora, pero sí que tamén é verdade que temos que meter tamén nese paquete o tema do tren a Madrid, que creo que para nós foi importantísimo, claro, o tema de ter a estación e que haya ese fluxo. Sí, de xente. Pero bueno. E as viviendas de uso turístico que para isto suplen moitísimo a carencia de plazas hoteleiras. Sí, Vilagarcía carece un pouco do tema de plazas hoteleiras, entón o feito de ter varios edificios con temas de viviendas turísticas fixo que eso fose máis fácil de que a xente se quedara a pernoctarse. É verdade que ten outra vertiente, que é o encarecemento das viviendas para uso para uso, digamos, normal, doméstico, pero evidentemente a Vilagarcía facilitoulle o feito de que a xente pernoctara máis, porque sí que temos carencia un pouco de tema de camas hoteleras, de sitios hoteleros. E dentro dese mundo turístico, que importancia teñen os eventos deportivos cando veñen centos de xogadores ou de competidores e acompañados por 2, por 3 familiares que ao final se xuntan uns cuantos miles en Vilagarcía, na comarca e todo isto? Home, eso non temos máis que verlo cando é Semana Santa, que temos o Arosa Fútbol 7 e máis a Basket Cup, que Vilagarcía enchese de xente. Quero dicir, sí que é verdade que Vilagarcía é un destino, digamos, turístico, non? Pero é un destino máis familiar, digamos, en verano, non é un destino tan como pode pasar en Semana Santa, non? É importante, quero dicir, o apoio aos eventos deportivos e incluso culturais, o sea, temos aí en verano varios eventos, temos en septiembre tamén en Vilaxoán as Avenidas, que tamén é importantísimo,
non só para a hostelería, tamén Claro, para o claro, comercio, claro, claro. ojo, porque sigo repetindo que o feito de que lle vaya ben ao hosteleiro, lle ben vai ao comerciante, quer dicir, E a cidade. tamén, quer dicir, porque a eso Se repercute lle vai ben a todo, todos, lle vai ben a sí, cidade. claro, O sea, os comerciantes e os flujo hoteleiros son do pueblo. No, incluso as industrias Claro, cercanas, porque claro. quer dicir que ti ao final, cando vas a reformarte un negocio, cando vas a facer compras, cando vas a utilizar os seguros, utilizas, digamos, xente da cidade, entonces importantísimo, o sea, a ver, eso xa fora de discusión, por eso apoio importantísimo dende a asociación. E a Plaza de Abastos e o Mercadillo? Bueno, a Plaza de Abastos e o Mercadillo é algo que tamén ten que ir da mano digamos, dos comerciantes e os hosteleiros. Evidentemente, se a Plaza de Abastos non funciona, perdemos aí un punto moi importante 2 días a semana de fluxo de xente, porque, bueno, tradicional que Vilagarcía martes e sábados, pois, bueno, a xente vaise a mercar e de paso aproveite e faga o resto das compras. Entonces, é moi importante. Eso sí, volvemos a repetir, que xa o repetín varias veces, ten que ser, nesto con respecto ao mercadillo, algo ordenado, porque ao final está influindo negativamente nos nosos establecementos o feito de que este tan desordenado, que non haxa xente, que non fluya aos clientes, non? Entonces, o mercadillo hai que reordenarlo sí ou sí, non queda máis. Pero sempre creo que en torno á Praza de Abastos, porque primeiro a eles lle repercute moi positivamente e a nos tamén, quer dicir, é un algo que vamos todos E é un a espacio que máis ou menos xa está acostumado toda a xente, non? Sí, eu penso que sí, quero dicir, a ver, ao redor da Praza de Abastos é unha zona que todo o mundo conoce e todo o mundo, digamos, aínda que non sexas de Vilagarcía, se preguntas todo o mundo, non, está en torno ao mercado. Penso que iso é o que hai que facer, reorganizar en torno a ese edificio, que además a mí pareceme un edificio maravilloso, claro, de Vilagarcía, claro, algo que incluso é para enseñar aos turistas, o sea. Claro, hai debate político aí, e eso non se dá arranxado todavía, non? Bueno, penso que agora, na última mesa local de comercio, chegamos a consenso, que estamos ademais todos, digamos, claro, todos representados aí na mesa local de comercio, os grupos políticos todos máis ou menos con certos matices cada un, pero todos chegamos a un consenso, incluso cas placeiras, cas dos asociacións de placeiras que hai en Vilagarcía, penso que vamos a chegar a Porto porque é necesario para Vilagarcía, quer dicir, é necesario para nós. E, bueno, evidentemente tamén é necesario para a Plaza de Abastos porque, bueno, ao final é o motor desa zona. Hai que ir ao menos daño para todos, non? Hai que ir ao menos daño para todos, ou para claro, aquel colectivo, e o maior beneficio para o conxunto, claro, non? A ver, penso que hai que, digamos, facelo para que, quer dicir, tomar unha determinación, pero deixalo xa arranxado xa para tempo, quer dicir, non vale facer parches, creo que deberíamos de facelo, ou bueno, non nós, porque nós non somos os que, digamos, que decidimos, o que decide o goberno municipal, evidentemente, pero penso que a decisión debería ser xa firme para que eso quede xa, digamos, como, bueno, en consenso e asentado para os seguintes anos, que non sexa algo que se vaya movendo, que ao final eso fai que o fluxo de xente ao mercadillo haya menos, claro. E como se presenta este ano para a Asociación de Comerciantes e Hostaleiros? Con moitas actividades, a verdade, sí, como sempre. Estamos aí pensando, este ano, ademais, digamos que as subvencións da Xunta de Galicia o que promoven é unha actividade moito máis na calle, bueno, hai uns aspectos diferentes na subvención, entonces, bueno, pues que hai que, digamos que, dar unha volta a todas as campañas, moitísimas actividades, todos os meses casi facemos algo. Ahora esta semana que ven vamos a ter Mercar na Rúa, que xa é unha actividade que tíamos feito varios anos, pero bueno, que queremos seguir continuando. Pois bueno, os xoves abertos que tuvamos o ano pasado un pouco con hostelería e comercio, as actividades que facemos, digamos, sempre, pero a maiores. Vamos facer 4 ou 5 actividades novas que quero dicir que é importante, sobre todo porque
engadimos a hostelería que tamén ten que estar aí. Bueno, xa nos irá contando despois a través dos servicios informativos, pero aparte de eso, campañas como o bono, como se chama? Son da casa. O bono son da casa, o bono comercio da Xunta. Isto axuda moito, dinamiza? Moitísimo. Son importantes, non sabes non? cantos, sí. Sí, é increíble. A xente está esperando... Un motivo. Bueno, en realidade é que, a ver, é un motivo económico importante, quero dicir, para a xente, non só para nós, quero dicir, é que, claro, a ver, facilitalle moito as compras, é dicir, é un agasallo directo, neste caso tanto da Xunta como do Concello, non? Entonces facilita moito a compra. A xente espera moitas veces a utilizar ese bono pois en campañas importantes como son as de Nadal, que nos por eso este ano de feito fixemos en diciembre, pois bueno, pois porque facilita que a xente merque no comercio local xusto nesa campaña importante para nós como é a campaña de Navidad. A da Xunta igual, o sea, quero dicir, sabes que se agotan en nada, en minutos, o sea, quero dicir, se agotan en minutos. A xente compra, realmente é unha campaña que funciona moi ben, unha como outra. Bueno, pois Rocío Louzán, chegamos ao final deste tempo de reflexión e de análisis da situación do comercio, en este caso da Asociación Zona Aberta, pero ten a última intervención para dirixirse aos asociados ou aos clientes dos comercios de Vilagarcía para dicir o que vostede queira. Nada, simplemente agradecerlle que veñan a mercar no comercio local porque é importantísimo. Importante para nós, evidentemente, pero importante para a cidade, non? Entonces, animarlle a que veñan a disfrutar de Vilagarcía, que agora está pues, peatonal, bueno, é moi fácil pasear, é moi fácil disfrutar das rúas, e que se animen a venir a mercar e que temos un comercio evidentemente de calidade, un comercio de proximidade e que disfruten da nosa cidade. Pois foi un placer contar con vostede nesta edición do programa Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moitos éxitos, moitas ventas e moi bo traballo, vale? Gracias, moitas gracias. Nos vamos a publicidade da man dos copatrocinadores. Volvemos e recibimos a Manolo Seijas, portavoz de Marea Cidadá de Noia. Non o perdan, será dentro de un instantiño, así que volvemos enseguida.